Hábitos saudables. Temos que fomentar hábitos saudables e de coidado persoal que poidan mellorar o noso benestar físico e psicolóxico. Para isto, é bo establecer unha rutina diaria. As rutinas son moi necesarias, xa que nos aportan seguridade e sensación de control, a vez que fan que manteñamos a actividade que realizamos normalmente, e son beneficiosas tanto a nivel físico como psicolóxico. A rutina debe incluir aseo persoal, actividades de traballo, actividade física, actividades de ocio e descanso.